Ola, bos días, eu chamo-me Lucía e veño informar sobre como empezou a erupción do volcán Cumbrevíeja. Todo empezou un día 13 de setembro de 2021 na Palma, que se sitúa nas Illas Canarias. Primeiro rexistráronse varios sismos. O máis forte tiña unha magnitude de 3,3 grados e con 9 km de profundidade. O segundo tiña unha magnitude de 3,2 grados e con 9 km de profundidade tamén. E o último, de 3,1 grados de magnitude, tiña tamén 9 km de profundidade e rexistrouse na mesma zona que os outros dous anteriores. Xa fai uns días, outro cono de lava rompeu, o que fixo que outra lingua enorme de lava se dirixe ao mar. Agora pasamos con Bruno, que nos dirá datos sobre a última erupción do Cumbrevíeja. Ola, eu son Bruno, e como a miña compañeira Lucía vos dixo, falarei sobre a última erupción do Cumbrevíeja. En 1971, miles de persoas tiveron que ser evacuadas por medo ás explosións e columnas de 700 metros de altura destruíran as poblacións do arredor. A primeira erupción volcánica na Palma remóntase a unha data sen concretar entre 1430 e 1440. Según o ING, a última erupción volcánica tivo lugar dende o 18 de setembro ao 26 de outubro do 1971 e provocou unha víctima por inhalación de gases. Agora pasamos con Xian, que informará sobre o estado actual do Cumbrevíeja. Ola, eu son Xian e como vos dixo o meu compañeiro Bruno, vou informar sobre o estado actual do volcán. O volcán xa leva activo 3 semanas e a erupción podería durar entre 24 e 84 días. A lava do volcán xa sepultou máis de 600 hectáreas, máis de 650 edificios e máis de 6.000 persoas foron desaloxadas. O aeroporto da Palma volve a estar operativo tras 2 días sin actividade. Adeus. E por último, temos unha noticia de última hora. Fai uns días, unha das coladas de lava chegou ao mar e outra está moi cerca de chegar ao mar polo mesmo rumbo e por donde pasou a anterior colada. Chao.